Vamos a dar comienzo al extraordinario del 28 de mayo. De acordo co establecido co artigo 130.4 do Reglamento Orgánico Municipal, informe público existente e que se pretende de carácter público e se proceder a súa grabación e difusión para ser a coñecemento da ciudadanía dos asuntos tratados as persoas asistentes como público. A sesión o fan libremente enténdese que damos o consentimiento a grabación e difusión das opinións e imaxes que delas se obteñan. Por favor, manteñan os seus móviles en silencio. Antes de comenzar, disculpar a falta da conselleira Espineira por cuestión de salud. Decir que este pleno vai se desarrollar como un pleno ordinario, con 2 intervencións en cada punto, de 5-3, como sempre. Recomendarles, antes de empezar esta sesión, por respeto aos vecinos, recomendarles aos conselleiros, sobre todo aos promotores deste pleno, que valoren non cobrar esta sesión. Por respeto aos nosos vecinos, xa que aquí non hai ninguna proposta, non hai ninguna decisión e non se vai tomar ninguna solución. Empezamos. Punto número 1. Intervención da voceira do Grupo Municipal de Unión Portante para explicar a motivación que levou a pedir este pleno. Bo día, gracias, señora alcaldesa. Para clarificar un pouquinho a orde do pleno, como se vai eu nesta primeira intervención podo explicar toda a motivación que me levou a pedir este pleno. Digo, aí non... 5-3, señora conselleira. 5-3? Bueno, pois terei que utilizar 5 nunha parte e 5 noutra, porque... Non, 5-3, señora conselleira. Esa é a transparencia coa que esta alcaldesa permite este goberno, este pleno extraordinario. Mire, pois sí, moi importante llevar legal isto, non renunciamos ao cobro deste pleno porque sabíamos a facer. A pena que non se lle acordara a vostede facelo cando pediu o pleno extraordinario de decembro de 2024, que sí que ocorreu. Non só vamos a facer, tivemos unha asamblea e sabe o que lle pedín o local sociocultural de Obraseal o martes e decidimos que non importamos e non vai a cobrar e renunciamos ao cobro deste pleno. Ben, pois xa que non me vai a deixar falar todo o que quero, vamos a empezar, dividirei a miña intervención en 2 turnos. Mire, decía outro día tamén na prensa que isto podíamos traerlo a un pleno ordinario, pois non podemos, porque traemos preguntas, robos a plenos ordinarios e non se nos contestan con cousas que non teñen que ver, outras veces se nos emplaza que se nos contestará e siguen sin contestar, e cando queremos traer unha moción para tratar temas de interés local non nos la deixan debatir, porque din que non é unha moción que se converte un robo. Por iso sí que hai falta este pleno extraordinario para poder debatir cuestións que son importantes para o Concello de Cambre e que a vostede non le gusta o debate político, que sí que é este pleno político e queremos que haxa debate. Sabes o que van a coartar esa posibilidade de escribimiento desto a 5 minutos e 3. Bueno, vamos a empezar. Eu les vou proponer unha dinámica que se chama eu conto as súas mentiras e vostedes despois me responden con verdade, saber o que están facendo. Primeira mentira, cando chegaron dixeron que a contratación de servicios básicos era prioritario. Cantos levan nestes 13 meses de goberno? Ningún. Quedou aprobada a continuidade de servicios esenciais como a auga, iluminado público e limpeza viaria. Sacou novos contratos? Non. Por certo, limpeza de instalacións municipais. Sabe que declarou a emerxencia sanitaria e o contrato de emerxencia? Unión por Cambre, o seu voto en contra, pero agora sí que prorroga ese contrato porque o contrata para manter os colexios e os centros de saúde. Licitou un novo? Non, estaban en ello, me creo que a última vez. Vamos á segunda mentira, señora alcaldesa, recoñecemento extrajudicial de crédito. Non, vostedes tiñan outras alternativas para o pago de facturas que si eran legais. Chamábase revisión de oficio e liquidación. Canto liquidaron? 3 en 13 meses. Por certo, ata que en decembro, voilá, decidiron que case mellor volver aos recoñecementos extrajudiciais de crédito. Levan 12 caminos e por o camiño ven alguna máis. Terceira mentira. O Goberno Partido Popular enchou de traballadores o Concello de Cambre. Pero non, é que non hai traballadores novos. O que están facendo é mover traballadores de un lado para outro. Quitan de ADL, meten non sei onde, levan para os servicios sociais, o Gobernario de Cultura é unha auxiliar de ADL. É verdad que reponen unha baixa que hai en servicios sociais unha auxiliar con outra e traen 2 administrativos dun post que tiñan que estar traballando xa en febreiro. Chegaron agora, en maio, 3 meses despois.
Poderían despois, me van a contestar alguna pregunta, si hai algo al departamento ahora ao 100% da súa capacidade de traballadores? Porque, digo eu, e pregunto, en servicios sociais hai baixas de traballadoras sociais. Van a poder facer as funcións desas traballadoras sociais e informes as auxiliares, os administrativos que chegaron e o coordinador dunha área tan grande como cultura que ahora vai levar dúas áreas, cultura e servicios sociais? Bueno, espero que me contesten, lamento que non estea aquí a concelleira da área para poder dar esas explicacións, pero, bueno, espero que algún dos que están poidan dar. Cuarta mentira, policía local. Vostede, o Partido Popular, tiña, cando se sentaba aquí, a solución básica para traer postos novos para a policía local, axentes novos. Tuveron sorte, colleu a baixa de alta 1, que estaba de baixa, equilibraron, porque xa se marchou, e, bueno, agora nos din que a solución básica ven uns convenios para eventos extraordinarios. Eu o que quería saber é como van a solucionar para que Cambre teña policías polas tardes e polas noites un día normal. Para eventos extraordinarios, xa vexo que van facer por esos convenios con outros concellos. Sabemos que a solución está en camino. Sabemos que a solución ven de man dun novo asesor, moi próximo a vostede, que xa está votando por aí cal é a solución para que Cambre recupere os policías que non ten. Ao final, señora alcaldesa, con tanto amigo e tanto familiar do seu goberno, que pensa que esta é a súa casa e que non ten que dar as explicacións pertinentes. E iso fai nos plenos ordinarios, pero hoxe, por eso pedimos o Consello a Consello. Quinta mentira, urbanismo. Plan xeral non, plan xeral sí. Desde hai 13 meses non se avanzou nada no plan xeral de Cambre, que está aprobado inicialmente. Señora alcaldesa, cal é a súa previsión? Quere tumbar o plan xeral aprobado inicialmente? Por certo, e as licencias municipais como van? Sabemos que hai vecinos que levan un ano esperando por as licencias municipais porque queren facer aquí en súa casa e irse a vivir aquí. De disciplina urbanística, si queres, xa non falamos, porque, mire, eso de vixiar obras, recheos previsiblemente ilegais e sancionar, xa o deixamos para outro día. E que nos di das modificacións puntuais do Seixal, Casas Beití, Faro... Me rematando, señora concelleira. Como decía outro día que se quería parecerse a Oleiros, igual é que mellor deixemos esto avanzado para que Cambre non medio. Si me permite, vou coa sexta e para despois continuo coas outras. Sexta mentira, a aposta por ensinanza pública. E volve a sair na prensa dunha reunión que falou con un delegado provincial, o delegado da Xunta de Educación, pero é que xa tuvo unha reunión en outubro de 2025 e dixo que esa primeira toma de contacto era para despois falar das obras. O Colexio del Derecho do Lema e o Colexio de Sigras siguen sin executar esas obras que prometeu. E, bueno, desa primeira toma de contactos... Rematou o tempo, gracias. Moitísimas gracias por a súa transparencia e por a súa ganas de escuta. Gracias, señora concelleira. Bueno, resulta máis que curioso a petición deste pleno. E digo curioso, por non decir insultante. Vostede, María Dolores, pide este pleno para explicar que entendo que será pola nefasta xestión do seu goberno, xa que eu levando aquí un ano pouco pude resolver o solucionar os veciños despois de 10 anos de ruína política e colapso administrativo. Sinceramente, señora Dolores, cal é a súa intención con este pleno? Despistar aos veciños? Confundir esta corporación? Tapar as súas ilegalidades? Manterse permanentemente na mentira e mentir aos veciños? Vostede, unha señora imputada, me pide explicacións a min. Vostedes que abandonaron este concello fuxindo como cobardes, sen asumir ningún tipo de responsabilidades. Veñen hoxe aquí a pedirme explicacións. Non lles dá vergonza montar este circo? Que eu lle dé conta a vostede da situación do concello cando vostede é unha das principais responsables do colapso de Cambre. E ven aquí a montar este show e lle fai gastar aos veciños e veciñas de Cambre 6.300 euros que vamos descontar a cantidade que lle corresponde á Unión por Cambre. Vostede que tentou por todos os medios evitar a personación do Concello de Cambre como acusación no procedemento das horas extras da policía no xulgado, instrucción número 5, retrasando, complicando e votando en contra da defensa dos intereses dos veciños. A día de hoxe, vostede consta como imputada na causa, normal que votara en contra para personarnos como acusación particular, xa que había motivos máis que suficientes que a levaron á súa imputación. Tampouco María Dolores foi leal cos nosos veciños cando negouse a dar explicacións ao abogado que defende os intereses deste concello.
que unha exalcaldesa se negue a colaborar co abogado defensor do Concello explicando que pasou con esos 565.000 euros cando hai 10 sentenzas que recoñecen o pago ilegal das horas extras. Isto, señora Pan, vai en contra de toda transparencia e defensa da xestión pública e a xustiza administrativa. Como tampouco foi leal, señora Dolores, cando solicitou ao Tribunal de Contas o arquivo das actuacións, obviando ao propósito o informado pola Secretaria Xeral do Concello. Vostede solicitou ao Tribunal de Contas o arquivo de actuacións para tapar todo, evitando que o asunto fora sometido á consideración do Pleno para poder actuar na defensa dos intereses xerais, esclarecer os feitos e determinar os posibles responsables. Afortunadamente, prevaleceu a lei e na sesión plenaria do 13 de maio de 2025 acordouse solicitar ao Tribunal de Contas o nomeamento dun instructor na causa. Agora ben, co voto en contra da señora Pan Lesta para evitar que os veciños puderan recuperar os 565.000 euros que foron declarados ilegalmente pagados por 10 sentencias judiciais. O 14 de outubro de 2025, o delegado instructor nomeado polo Tribunal de Contas solicitou, entre outra documentación, que achegáramos ao xulgado a relación dos responsables de autorizar os pagos, así como as súas direccións, teléfonos e correos. En contestación a dito requerimento de documentación, o xefe de área de urbanismo e réxime interior emitiu un informe en data de 4 de novembro de 2025 no que identifica a señora Pan Lesta como un dos cargos que tuveron responsabilidades no ámbito da xestión económica, administrativa e contable denunciados como presuntamente ilícitos. Con todos estes antecedentes e con todas estas actuacións, é moi difícil poder darlle un encaixe formal e decente á súa petición. Mire, María Dolores, vostede non ten ninguna autoridade política ni moral para pedir explicacións da miña xestión. A súa imputación a desacredita como política e se tuvera decencia, porque vergonza xa vexo que non a ten. En vez de facerlle gastar os veciños cartos en este circo, trataría de buscar un abogado que sexa capaz de demostrar a súa inocencia no pago ilegal de 565.000 euros. Silencio, por favor, silencio. Silencio, por favor, silencio. É curioso, é curioso, é curioso. Venimos aquí a pedir contas de algo que fixeron vostedes. O que pensan? Que en un ano por resolver as irregularidades, a falta de xestión, a falta de decisión política, a falta de responsabilidade administrativa, a falta de servizo público e a falta de previsión contractual deste Concello. En 10 anos, vostedes levaron a carne á miseria administrativa e ao desamparo dos seus veciños. Isto é como que rouba un banco e despois exixe explicacións á policía. Este Concello, para sanealo, necesitará tempo e para estabilizalo moito máis tempo. Vostedes colapsaron Cambre e despois o abandonaron a súa sorte e desgracia. Viviron unha mentira para tapar as súas maniobras. E xa é hora de que os veciños poidan saber con datos, informes e sentenzas como atentaron impunemente contra os seus intereses e deixaron Cambre a deriva. E non o digo eu. O din 10 sentencias judiciais, 9 do xulgado do contencioso e unha do Tribunal Superior de Xusticia. Por certo, aproveito para comentar que xa existen antecedentes sobre isto. O caso do alcalde de Chipiona, que foi condenado a pagar 285.000 euros por autorizar diversos pagos a xentes en... Silencio, por favor. Silencio, por favor. Diversos pagos a xentes en concepto de horas extraordinarias ou complementos de salario. É dicir, exactamente o mesmo caso de Cambre, só que aquí foron 565.000 euros. Querer despistar os veciños ou decir que foron debidamente pagadas habendo 10 sentencias judiciais en contra, hai que ter moita cara dura estando vostede como está imputada na causa. Gracias. ¿Alguna intervención? Pero, perdón, ¿cómo es? ¿Alguna intervención? El PSOE, por favor, el PSOE. El PSOE tiene su intervención cuando quiera. No programa non ten turno de intervención que ten máis Somos 5 minutos. 5 e 3. 5 e 3. Xa tuveremos 5 minutos. Será intervención todo o día. Son 5 minutos. O turno de... Vamos a pedir... Intervención do Partido Socialista, por favor.
favor, cando queiran. Cuestión de orden, por favor. A ver, vamos a ver. Yo creo que se debería haber aquí una réplica sobre el primer punto. Quere intervenir, señor concelleiro, pues adiante. Está no seu tempo de intervención. Cando queiran. Si ya lo tengo por ahí, yo voy ahora. Bueno. Buenos días a todos y a todos hoy aquí. Bueno, en primer lugar, quiero decirle, señora alcaldesa, que entendemos, y escuchando la intervención de la consellera María Pardo, que no se llegaría a este pleno si el gobierno hubiese contestado durante todo este año a todos los grupos y preguntas que se hicieron sobre los asuntos que se trataron en el anterior pleno. Creo que no se llegaría a este pleno esta semana. Y bueno, después de escuchar todo aquí lo hablado, queda claro que este pleno refleja bastante bien la situación política que vive hoy en día Cambio. La verdad es que llama bastante la atención y sorprende escuchar a un importante hablar de esta manera de problemas económicos, falta de personal o de los servicios como si no tuviera nada que ver con ello, porque hay que recordar que muchos de estos problemas vienen del gobierno de lo importante. Desde el Partido Socialista queremos ser honestos y hablar claro. Nosotros, antes de que nos recuerden ustedes que hemos formado parte del gobierno como muy importante y no vamos a esconder nuestra responsabilidad, pero hace ya 2 años que salimos porque entendíamos que había que cambiar muchas cosas y especialmente en contratación y en la organización de este proceso. Queríamos intentar corregir una situación que ya empezaba a ser bastante complicada, pero Unión por Cambio no quiso que lo intentara, ¿no? Pero a pesar de esto queremos hacer autocrítica y que realmente no fuimos capaces de imaginar hasta dónde iba a llegar este decreto. Porque desde el Partido Socialista salió del gobierno, lo que sí que hemos visto que Cambio no ha mejorado, ha ido a mucho peor. Dicho esto, el actual gobierno del Partido Popular tampoco puede seguir viviendo de excusas. Llevan más de un año gobernando y en realidad es que los problemas siguen ahí. Cuando estaban en la oposición parecían que tenían soluciones para todo tienen soluciones, pero hoy vemos un gobierno sin rumbo, un gobierno sin equipo, un gobierno sin proyecto político y sin la capacidad para sacar adelante el Concello de Cambio. Cambio sigue paralizado y los servicios siguen empeorando. Y sinceramente el gobierno del Partido Popular lo está haciendo tan mal, que está consiguiendo algo que parecía bastante difícil. Que mucha gente empiece incluso a olvidar cómo dejó el gobierno de lo importante este concello. Por eso los socialistas no vamos a entrar en este juego, no vamos a entrar ni en el intento de algunos de blanquear su pasado, ni en las excusas constantes del gobierno actual, ya que mientras unos intentan justificar lo de ayer y otros lo de hoy, realmente quienes sufren son los vecinos internacionales. Gracias, señor intervención. Cando queiran. Bueno, ya que los nacionalistas son moitas as cousas que queremos decir únicamente de 5 minutos. A primeira delas, pois, manifestar que non estamos de acordo con como se plantexa aquí o pleno e os tempos, a vida conta, pois, bueno, da solicitude, da envergadura, dos temas que se anunciaban e, sobre todo, que se están a trasladar ao pleno conforme avanza a sesión. O tempo tamén, de maneira gratuita, dicímolo, quizáis a mellor maneira de plantexar este pleno sería pois, unha especie de comisión oratoria, unha serie de preguntas por escrito, como nos temos sometido no pasado outras persoas. Non hai límites, presentan as preguntas por escrito, respóndense e hai un debate, non? Esa sería unha formulación, o noso modo de ver, máis axeitada. Dentro do nacionalista galego,
pois compartimos gran parte da visión que acaba de mostrar o portavoz do Partido Socialista e imos máis alá. Nós estamos de acordo, e así o fixemos público, en que é total e absolutamente irracional, non obedece a ninguna lógica que Cambre estexa a día de hoxe gobernada polo Partido Popular. Un Partido Popular que ten únicamente 4 edís de un concelleiros. 5 tivo nas urnas, hai que recoñecerlo, 5 tivo nas urnas de un total de 21 ediles. Eu vou repetir que o director medio serio que o goberno no fondo tan forte que ten incluso a oposición incorporada, ¿no? Porque segundo que temos visto no pleno, unha vez, pues parece que, en fin, é dicir, que ten un inimigo na casa. E o noso modo de ver, que decimos sin ningún tipo de apaxe, ni de careta, o problema non é que se sacaron, o problema é que efectivamente non son nin catro. Ainda coa axuda na xunta de goberno de alternativa dos vecinos, a hora de levar responsabilidades de goberno, son únicamente catro ediles que, no noso modo de ver, isto de fora, non forman un equipo. Nos dicímoslo claramente, a alcaldesa está neste posto, no posto de primeira mandataria de Cambre, porque así o quixeron por Cambre, porque había outras opcións que non se lograron materializar porque ni siquiera se quixeron plantear. E así é que temos neste momento a unha alcaldesa a que nos lles presupoñemos ganas de traballar por Cambre, a que nos lles supoñemos capacidade, a que nos lles supoñemos honradez, eu digo portavoz do bloque de alcaldesa do Partido Popular, pero a que nos lles supoñemos tamén que antepou os intereses do seu partido os intereses de Cambre e antepou o seu cálculo electoral a recoñecer diante deste pleno erros de xestión total e absolutamente impresentables en calquera administración municipal. E nesas estamos. Que, lógicamente, hai unha serie de cuestións a mellorar, por suposto, e que todos os servicios básicos que ten que ofrecer un concello en Cambre estaban en precario. No mellor dos casos, con contratos caducados e como moeda común, como divisa habitual, con contratos verbais. E eso sabémoslo todos. Igual que sabemos todos, e isto é responsabilidade única e exclusiva do goberno, que estando na oposición hai cousas que cansan. E cansa a caricaturización dos membros da oposición como que vimos aquí simplemente a cobrar e a llevarnos lo calentito. E cansa que teñamos que vir aquí cada 15 días ou cando toque, fagamos preguntas, reclamemos información e esas preguntas e esa información se vaya sedimentando unha tras outra e en forma de xa responderemos por correo electrónico por sinais de fume. No, é dicir, esa non é maneira de xestionar un concello un mínimo de transparencia. E eu creo que en toda a semana laboral, non digo que a cousa sempre pode haber unha hora dun equipo de goberno para dicir imos responder, imos atender mínimamente a oposición. E así, plantear incluso egoístamente. Podría dicir, pues nos evitamos estos problemas, pero que ustedes se evitarían, porque por Cambre libera de certa maneira munición para pedir este pleno. Este pleno, que o noso modo de ver e remato, pois non nos vai conducir a ningún lugar, máis que a un lugar común, que xa sabemos que é a realidade do Concello de Cambre e que hai, lógicamente, diferentes explicacións sobre como e por qué estamos aquí. Nos lo decimos claramente, nos creemos que por Cambre ten unha responsabilidade mayúscula na situación na que está o Concello de Cambre, como non pode llegar absolutamente ninguén que teña dous ollos na cara e dous dedos de frente, sabendo que gobernaron en 10 dos últimos 11 anos. Eso é total e absolutamente evidente. Como evidente que temos un goberno moi feble e que é capaz de afrontar con solvencia de vida os importantes retos que afronta o noso Concello. Remato, pois, esta primeira intervención simplemente constatando e trasladando primero a nosa sorpresa, cando non incredulidade, en atención a varias das manifestacións que formulou neste pleno a alcaldesa e que nos van levar a pedir, por exemplo, o expediente vinculado á investigación do Tribunal de Contas, porque de ser certa a mitad das cousas que anunciou aquí a alcaldesa sería constitutiva de unha gravidade política no noso modo de ver moi importante. Moitas gracias, unha intervención, Carlos Felipe. Sí, gracias. Nada, brevemente, porque podemos estar o no más de acuerdo con la necesidad o idoneidad de este pleno, pero bueno, por Cambre está en su derecho de solicitarlo. Sí que lo que constata al final es algo que ya dijeron tanto el portavoz del bloque como del PSOE, que refleja la realidad política que tenemos a día de hoy en Cambre, que es estar todo el día
preguntándonos, como quien dice, insultándonos, sin sacar nada en claro, y al final estamos aquí debatiendo, por decir de alguna forma, pero sin sacar nada en claro ni que beneficie ni ninguna solución para nuestros vecinos, ¿no? Y la hemeroteca lo que tiene es que está ahí, al final, como dijo Dani antes, muchas de las cosas que aquí se exponen hoy vienen de hace muchos años. Entonces, bueno, es difícil que de aquí hoy se saque una solución cuando no se sacó en años, ¿no? Gracias. Gracias. Bueno, señor Carballada, sempre é mellor un bo... Isto así. Cando queira. ¿Puedo pedir una explicación si me amable señora alcaldesa? Entramos no segundo turno. ¿Por qué segundo turno se reúne intervención? Entramos no segundo turno, por favor, cando queira. Entramos no segundo turno, señora Concelleira, cando queira. Ao final veu aquí a explicar unha cousa, non me explicou nada do que eu preguntei. Non contesta as preguntas que son de interés general para a Cámara, ven aquí a exercer de fiscal, de sueltas, de non sei que non estamos falando de un tema judicial, que o que pedimos no pleno é explicación sobre os problemas que teñen os veciños e veciñas de Cambre. E deso non ven falar, mire, que eu sei imputada, e vostede, que é abogada, e é tan boa abogada, sabe perfectamente que a presunción de inocencia non me quita a nadie, pero que ademais son a voceira do grupo mayoritario desta corporación e teño todo o dereito do mundo a pedir facer preguntas e que vostede nos conteste, non a mí, non a mí importante, aos veciños, que son os que están preocupados por as cosas que lles estou falando. Por que non lle dan licencias municipais? Que vengan que moito tempo, por certo, tamén lle dieron a aplaudir que ao final vostede é unha gran maestra da orquesta. Porque aquí todos, ao final, tamén volven a culpa do Unión por Cambre. O que fixo vostede nos últimos 13 meses parece que xa non importa. Pero mire, é que non dan licencias de nada de vostede, que non solventou a situación por certo. Ahora xa coñece, verdad, a situación que teñen os familiares dos usuarios de axuda a fogar. Que é unha policía. Y usted que había reunido con ellos ese que hacía, que dónde está la protección de datos. Silencio, no tiene la palabra, por favor. ¿Dónde está? No tiene la palabra, por favor. Reunirse con eses familiares, xa, porque ahora xa coñece esa. Eu quería falar deso, eso que lle importa aos vecinos de Cambre. Fala vostedes de que van a dar triplicar ou non sei duplicar as axudas ás AMPAs, as axudas ao tecido asociativo. Por que non nos pasou ese escrito que mandaron ao tecido asociativo para que nos pasase a todos os membros da corporación? Eso tamén o fixo non por Cambre, non fixo vostede. Entón, aquí, Unión por Cambre pide un pleno para que vostede dé explicación sobre os temas actuais, non me veía sempre como en historia, que parece que o seu goberno só se sostiene a ver si la mala de la María Paz la condena de unha vez e así ganamos as próximas elecciones. E non vai deso este pleno, señora alcaldesa, vai do que dixeron compañeiros como o voceiro do BNG e o voceiro socialista de explicación sobre o que realmente lle pedimos aos problemas dos veciños e veciñas de Cambre. Por certo, un erro tuvo ou entendí non hai. Esas sentencias non falan esos 500.000 euros. Esas sentencias falan de que perderon as horas que pedían que non cobran. A ver, tampouco manipulemos as cousas. Pero si vostede quere exercer de fiscal e de abogada en vez de exercer de alcaldesa para defender os vecinos e os intereses de Cambre, vostede saberá onde está. Eu sigo preguntando, pois, vou preguntar onde están e onde van ese incremento de partidas as ambas, porque el tecido asociativo, porque o borrador que nos deu a nós non iba, non sei agora se cambiaron o orzamento. Mire, octava mentira, avanzamos en materia económica e financiera, sí, perdemos subvención, pagamos xuros por impago de cuotas da Seguridade Social, do IRPF, do IBE, non presentan en informa a conta xeral, non temos a liquidación do 25, non temos aí os orzamentos do 26 que iban a vir para abril, despois para maio, e non sabemos cando vayan a vir, por certo. Acabaron o ano 25 con unha débeda de 7.600.000 euros, 2 millóns máis do que acabou Unión por Cambre en decembro de 2024. E, por certo, quero lanzar tamén unha pregunta, xa sei que non me vai a contestar porque non ten pensado contestar a nada do que aquí se está planteando. Incorporáronse todas as operacións pendentes de pago a finais de ano a contabilidade municipal? Eso sí que me gustaría que en algún momento non lo explicara a todos os conselleiros desta corporación. Novena mentira, Galaico sí, Galaico no, Galaico ai non, que vostede non fai festas. Ahora vai
Xunta e vai destinar eses créditos a outros. Pero, Pero invéntase unha nova feira, non me digas, xa non la explicará. Décima mentira, transparencia. Transparencia. Ser transparente e non responder a esas preguntas que traemos todos a pleno e a comisións. A todos esos escritos que le vamos presentando un ano por registro e non teñen resposta. Mire, para que Gracias. Ben, quero aclarar que as explicacións que vou dar hoxe aquí serán explicacións que vamos a contar. Quero aclarar que as explicacións silencio, por favor. Quero aclarar que as explicacións que vou dar hoxe aquí serán explicacións dirixidas aos veciños que somos protagonistas e os grandes perxudicados dunha política fallida, incompetente e interesada. Cando vostedes chegaron no 2015, Cambre era un referente, un exemplo a seguir, un concello próspero e con posibilidades de futuro. 10 anos despois, no 2025, cando deciden abandonar como a cobardes de Cambre, só queda a vergoña do concello e do desamparo dos seus vecinos. Disculpe, Silencio. Unión por Cambre pide abandonar a sesión plenaria, visto que non se vai a responder a nada do que estamos planteando. Moitas gracias. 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 Esto no. Gracias. De todo respeto. Gracias y buen día. Gracias y buen día. Vergüenza de señora. Gracias y buen día. Gracias y buen día. Todo personal de confianza cercano. Todo personal de confianza cercano. ¿Saben por qué? ¿Saben por qué? Porque o presidente do Partido Unión por Cambre, exalcalde deste Concello, só lle importaban os seus intereses persoais e partidistas. Esas declaracións, lle aseguro, señora Pan, que pasarán a historia negra de Cambre, antepoñer os intereses persoais ao propio interés xeral do Concello. Ese era o objetivo do seu partido. Deixaron claro públicamente e de forma intencionada cales eran os intereses de Unión por Cambre. Non tiñan xestión, nunca tuveron xestión. Só circo, mentiras e Facebook. E así o mantuveron durante 10 largos e perdidos anos. Ora, iba a pedir explicacións, pero bueno, queda grabado porque si realmente, digo eu, tuveran solución, por que marcharon? Un goberno que ten a xestión e a solución non abandona a dirección dun concello. Un goberno que ten a solución, resolve e goberna. Explíquenme onde estuvo a dirección política deste concello deixando sin subvencións as asociacións e os clubs dende o 2022. Cometendo infraccións urbanísticas moi graves como as gradas do campo de fútbol de Lema, que aínda que foron aprobadas en pleno, non desarrollaron o plan especial indispensable para a súa legalización. O pleno, señores e señoras de Unión por Cambre, aproba ou non aproba, pero xamás legaliza. Firmando convenios sin ter competencia e fixando un precio 10 veces máis do seu valor real, como así o fixeron co convenio urbanístico Cousa Loira de Brisalema. Firmando actos de conciliación por importe de casi 300.000 euros sin informes xurídicos e de intervención previos. Este acto foi firmado no 2024 pola señora Pan, coa piscina do Balado. Que quere decir isto? Que se o propietario vai un xulgado e reclama a execución deste acto conciliatorio, os veciños de Cambre teríamos que pagarlle unha persoa casi 300.000 euros porque así o decidiu unha señora por voluntade propia e sin os rigurosos mecanismos de control deste concello. Esta é a política de Unión por Cambre, dilapidar os cartos dos veciños sen conciencia nin control. Perder inversións para Cambre por un valor de 245.000 euros polo voto en contra de Unión por Cambre. A permitir cambios nos contratos sin aprobar o modificado, chegando casi o 50% do valor do contrato, como é o caso do emprego social.
sin justificación e sen os informes preceptivos necesarios que avalaran dita subida. O caso tamén aquí, do local da Barcala, onde o propio director de obra reflexa nun informe a necesidade de modificación do proxecto e a falta de resposta por parte de ningún membro do Concello. Literalmente, expresa que los responsables iniciales del proyecto ni siquiera responden al teléfono. Y visto que nadie en el Concello quiere saber del asunto, decide de motu propio continuar con las obras. Esto di o director de obra reflexa claramente o nivel de abandono que sufría este Concello. Perder subvencións de 1.600.000 euros por a súa total incapacidade para xestionar. Subvención que permitiría a reforma integral e completa do pabellón dos Campos. Proxectos de obra pública municipal incluídos no POS pagados polas comunidades de propietarios da Barcala, é dicir, Unión por Cambre lles fixeron pagar aos veciños con seus cartos proxectos municipais. Como se pode entender isto? Mencionar tamén o abandono intencionado das nosas instalacións, dos parques infantís, dos pabellóns deportivos, dos campos de fútbol, dos locais sociais, dos edificios públicos, en definitiva, de todo aquilo que vostedes tiñan a obriga de conservar e hoxe os nosos veciños non poden usar. Hai moitas máis cousas que me quedan sen comentar, pero o tempo limitado e a miña intención é que os veciños sexan conscientes do nivel tan grave de abandono que padecemos e ata onde levaron este Concello para sufrir as consecuencias que hoxe estamos sufrindo. Un Concello non se colapsa dun día para outro. Cambre colapsou porque os intereses de Unión por Cambre nunca foron servir os veciños, senón ocupar o sillón e atender os seus intereses. Alguna intervención? A lo que gracias. Y bueno, ya que se convocó este pleno, porque se solicitó por la mayoría que era necesaria para estudiar un pleno extraordinario, y aunque nosotros tampoco teníamos muy claro cómo podía ser este pleno, sí nos hubiera gustado que, como se pedía, usted hubiera dado explicaciones, que muchas de las situaciones que están viendo ahora fueron iniciadas siendo el gobierno estando el gobierno de Unión por Cambre, es algo que nadie lo duda, lo tenemos todo muy claro, y usted ha dedicado sus 3 minutos largos en explicar qué es lo que hizo mal Unión por Cambre. Creo que la intención de este pleno no era esa. Creo que lo que se pretendía es que los vecinos y nosotros, porque muchas de las cosas que preguntamos no se nos responde, tuviéramos información de las múltiples preguntas que le ha hecho Unión por Cambre. Yo entiendo que usted no le gustara este pleno, que se enfadara, pero usted está ahí, se lo hemos dicho en varias ocasiones, usted decidió estar ahí, usted sabía que era la segunda fuerza más votada y quiso estar ahí, con lo cual ahora debería asumir la responsabilidad de responder a todas las preguntas que le ha hecho la portavoz de Unión por Cambre. Creo que el hecho de que esté imputada o no para estar aquí sentada y hacer esas preguntas no es vinculante. Ella puede hacer las preguntas que quiera y así lo hizo. O yo estoy equivocada, no ha respondido absolutamente a nada. Solo le ha dicho, Unión por Cambre ha hecho esto mal, Unión por Cambre ha hecho esto mal, Unión por Cambre ha hecho esto mal. Sinceramente, una cosa... Es el punto 2, las explicaciones. Bueno, la historia es que usted se enfadana y no quiere que el pleno se desarrolle de forma que la que se pueda hablar. Yo no tengo muy claro lo del pleno extraordinario y que ahora de repente nos digan que va a ser como un ordinario. Si era como un ordinario podíamos traer preguntas de nuevos. Si podíamos traer preguntas de nuevos nos podían haber dicho esto va a ser un ordinario. Nosotros venimos aquí como pleno extraordinario. ¿Que usted tiene la potestad de cambiarlo así de repente? Pues probablemente, yo no digo que no, usted es la presidenta y está asesorada, pero me parece muy feo lo que ha hecho de al final no dejar realmente expresarse a la oposición. Entonces, esa transparencia en la alcaldesa de la que usted a veces tanto presume, a veces deja mucho que desear. Muchas gracias. Gracias. ¿Alguna intervención? Sí, dende o Bloque Nacionalista Galego pues, reiteramos basicamente o dito na primeira intervención e nos hacemos unha pregunta gaña algo Cambre hoxe ás 9:40 con respecto a o que diga Cambre
non se va a ver ás 9 da mañá. Pois non, absolutamente nada. É dicir, este pleno non serviu absolutamente para nada. Este pleno é un absoluto fracaso. E é un absoluto fracaso desde o punto e hora que os propios convocantes rematan por abandonar o pleno no que é a todas luces o noso modo de ver unha falta de respeto non xa aos membros da corporación, desde logo a súa presidencia, que tomou decisións que non poderan ser consideradas como erradas, sino o conxunto da cidadanía. De verdade que non se entende. Porque se efectivamente tan seguros estamos de que formulamos unhas preguntas e non se nos responde, é dicir, trasladamos aquí unha estrategia política que bate coa indefensión e coa cobardía por parte da presidencia da mesa, non se entende que se abandone o pleno. Eu, polo menos, é dicir, non o entendo. Se estou deixando en evidencia un goberno municipal que é incapaz de responder debidamente as miñas preguntas e a miña estrategia, eu non acabo de entender a que ven abandonar o pleno. O que, bueno, en fin, se constata é que non se está pensando nos vecinos de Cambre, non se quere dar solucións aos seus problemas, e o que hai é, pois, bueno, ao ano das eleccións, unha estrategia electoral moi clara para resituarse como, pois non sei, líderes da oposición, de feito aquí se dixo, pois, bueno, será efectivamente o grupo mayoritario, eso é indiscutible, pero líderes implica liderar dentro deste grupo o grupo municipal do Benegal, pois, como di a miña sobrinha cando leva un golpe, xa me axudou sola cando queremos axudar, porque o Benegal xa se lidera solo, igual que se liderará, supoño, o resto de grupos políticos. Quero dicir con isto que nesta corporación afortunadamente hai moitos matices, hai moitas maneiras de ver as cousas e de opinar sobre o futuro de Cambre, tamén sobre o presente e o seu pasado, e consideramos pois que había outras fórmulas de plantexar este pleno se realmente o que se pretende é que haxa unha resposta ordenada, seria, cabal, concisa a respecto de determinadas cuestións. E non se optou por esa vía. Como non se optou por parte do goberno municipal durante meses por dar resposta ás lógicas legais, efectivas demandas dos diversos grupos da oposición. E nos esperamos que eso cambie, e que cambie tan a partir de agora que esas preguntas, a ver, e ten chegado un pleno plantexando as cuestións como mentira número 1, mentira número 2, non é a mellor maneira de obter efectividade as túas propostas, non? Pero, bueno, que esas cuestións sexan, polo menos por escrito, respostadas por parte do goberno municipal. Gracias, señor Presidente. Sí, gracias. Yo creo que, bueno, nos coge un poco por sorpresa lo que se haya habido, pero más o menos al final del pleno lo podíamos incluir todos cuando llegó la convocatoria. Al final sabíamos que no iba a valer para nada. Constata la situación que tenemos a día de hoy en Cambre, la situación, como dijo bien Diego, que viene generada desde hace muchos años, y al final esto me recuerda cuando estabas en el colegio. Pepito llevaba la pelota, que es el delantero, no dejabas el delantero, la pelota es mía, no voy para mi casa. Pues esto al final es un poco así, como dijo Dani, al final estás haciendo una intervención de alguna manera que el gobierno no te está respondiendo, incluso tienes más peso para poder seguir machacando. A lo mejor alguna de las... Bueno, el lanzamiento no fue idóneo, pero bueno, la situación es la que es y constata que Cambre está así y vamos a seguir así mínimo hasta las elecciones, porque esto no se arregla ni... No sé ni qué expresión decir, pero es un ejemplo claro, gracias. Bueno, vamos a ver, concretando, aclarando, señor Caballada, máis vale un bo que 7 manos. E digo unha cousa, tendo unhos xefes de área, dirixentes, traballadoras e unhas habilitadas, competentes e responsables, a mí non me dá medo nada. E despois do que creo que hai unha confusión no criterio, porque se Unión por Cambre quere ou pretendía que eu lle contestar as preguntas, tiña que formularlo como unha comparecencia, non como un pleno. E con arreglo ron, as preguntas nas comparecencias se tiñan que presentar con 8 días de antelación.
non se optou por esta vía, polo tanto, non tan en condicións de exixirme que lle responda ás preguntas. Eu enfoco e dirixo este pleno como considero e eu dou as explicacións no momento que considero. Polo tanto, a min isto me parece unha falta de respeto absoluto hacia os veciños e forma parte do circo que eles queren ou pretenden montar, porque non será por anos neste Concello, saben perfectamente o que teñen que o trámite que teñen que presentar se queren unha cousa ou queren outra. Ben, continuamos co punto número 2. Informar por parte da alcaldesa Elena Piñeiro e dos seus 3 concelleiros de goberno a situación económica, a falta de seguridade de servicios e a falta de persoal no Concello de Cambre, así como as solucións que teñen previstas a corto plazo para non seguir minimizando os servicios municipais. Moi ben. Bueno, pois aquí, este punto, a parte económica, vai desarrollar o concelleiro de Facenda e do resto vou me encargaré para aportar a maior información posible aos veciños sobre a realidade deste Concello e as consecuencias que estamos sufrindo derivadas da falta de gestión política durante 10 fatídicos anos. Concelleiro Manapeiro. Gracias. Buenos días. Desde la llegada de este gobierno, su primer objetivo sigue siendo estabilizar el ayuntamiento, poniendo al día los pagos de las empresas que trabajan para Cambre, empezando por los más de 6 millones de euros pagados en facturas, lo que ha permitido rebajar el periodo medio de pago a proveedores a 48 días en el primer trimestre de este año. Y retomando las revisiones de oficio de las empresas que prestan sus servicios en precario al ayuntamiento, con 10 expedientes en tramitación para que estas empresas puedan cobrar las facturas pendientes y empezar a regularizar la situación de estos servicios. Se ha continuado con la estabilización del ayuntamiento, con la elaboración de un presupuesto que está en su fase final, que esperamos presentar en breves a la corporación. Este presupuesto del año 2026 con una inversión de más de 2 millones de euros para poner al día las infraestructuras e instalaciones de Cambre que los vecinos tanto necesitan. También en este presupuesto se incrementará entre un 12 y un 20% las partidas de las subvenciones de las asociaciones que tan mal han pasado en estos años. Un presupuesto que ha sido consensuado y que esperamos que apoyen todos los grupos municipales tras haber incorporado propuestas de todos estos. También esperamos tener en junio la liquidación del ejercicio 2025 para disponer del remanente necesario del año pasado para poder llevar a cabo las obras pendientes, como por ejemplo la del campo de fútbol de Monte Caballeros, o para cubrir el dinero necesario para todas las convocatorias de subvenciones del ayuntamiento pendientes de este año. Gracias. Gracias. Vou comenzar por o tema do persoal. Decir, como ben saben todos, que un dos problemas máis graves deste Concello. Todos son graves, pero isto quizás sexa o que máis. Sen persoal para tramitar os expedientes é moi difícil un Concello avance. O Goberno de Unión por Cambre non cuidou de que as prazas estruturales deste Concello que ian quedando vacantes tratar de repoñelas. Prazas clave e necesarias para o normal funcionamento de toda a administración. Ou non as cubrían ou non as creaban. Está claro que non lles interesaba. Estos señores chegaron ao poder con outros obxectivos, claros, definidos e dirixidos, que por certo non eran os veciños. A título de exemplo vou citar as prazas que considero máis relevantes. Unha plaza de traballadora social. Todos sabemos a sensibilidade e a necesidade que ten este departamento. Pois ben, un dos postos de traballador social estuvo contratado temporalmente e de forma intermitente dende o ano 2017, é dicir, durante 9 longos e espaciados anos sin resolvela de forma oficial. De feito, a Xunta de Galicia, nas atas de inspección de servicios sociais, concretamente a do ano 23, xa lles dixo claramente que esta plaza debía ser estrutural e recomendaba tomar medidas urxentes. Cal foi a resposta da Unión por Cambre? Nada de nada. Nin se atendeu a petición, nin se resolveu a necesidade. Dispuxeron de 8 anos para crearla e cumplirla, e nada fixeron. Isto implica que a día de hoxe teñamos un traballador social menos nun departamento onde todo reforzo é pouco. Dende esta alcaldía trataremos de incluíla na próxima oferta de emprego público, aínda que primeiro é preciso dispoñer do orzamento aprobado por esta corporación e a conseguinte creación da plaza en plantilla. A plaza de técnico de xestión responsable de contratación, un posto clave e imprescindible na tramitación dos expedientes de contratación administrativa. Pois ben, este posto vital para o Concello quedou vacante en novembro de 2021, fai máis de 4 anos. E Unión por Cambre
en vez de cubrir en propiedade e de forma inmediata este posto por a súa relevancia, deixou pasar o asunto e non a incluir nas ofertas de empleo dos anos sucesivos, sendo coñecedores con absoluta certeza da súa necesidade. Non o fixeron, preferindo incluir outras como a do coordinador deportivo. Isto é moi difícil de entender, xa non se sabe se é por incompetencia manifiesta ou por maldad encuberta. E todo isto sin olvidar a insistencia reiterada e repetida dos informes de Secretaría onde manifestaba a necesidade imperiosa de dito posto e a urxencia da súa convocatoria. Nin caso prestaron a estas advertencias, onde decían claramente que sin medios non se podían tramitar expedientes. Aínda que visto así, para que iban querer medios persoais se non tiñan ninguna intención de licitar ou legalizar a situación contractual do noso Concello. Outro exemplo, o posto de bibliotecario é un posto de protección civil. Unión por Cambre deixou caducar a oferta de emprego público e por iso non se pode convocar agora estas plazas. Tuveron 3 anos para executadas e 3 anos nos que non fixeron nada. En este caso, non foi por falta de persoal para tramitala, xa que en xullo do 24 as bases estaban redactadas e o expediente concluído para aprobarse e ainda así, intencionadamente, decidiron non aprobalas. Resultado, o bibliotecario que ocupaba a plaza de forma interina tuvo que cesar ao cumprirse o plazo. Se Unión por Cambre hubiera aprobado as bases, esta persoa seguiría cubrindo ese posto ata terminar o proceso de nomeamento do funcionario de carreira. Consecuencias, Cambre sen bibliotecario. Por Unión por Cambre deixou caducar a oferta a propósito e non podemos convocar esta plaza, ademais de haber perdido un posto de protección civil. Mais exemplos, plaza de técnico de intervención, vacante sin incluir na OPE, plaza de administrativo, plazas de auxiliares administrativos vacantes sin incluir na OPE. Cando asumiu o poder, encontreime sen listas de sustitución para recoñer o persoal de baixa. A casi totalidade dos postos de traballo non tiñan listas vixentes para sustitucións e as que habían estaban caducadas. Algúnas tiñan antigüedade de máis de 10 anos, é dicir, non se preocuparon en ter listas de sustitución urxentes e vixentes en todas as categorías para garantir que en caso de falta de persoal puiderase acudir a elas. Así, por exemplo, cando cheguei, o enxeñeiro de camiños, que estuvera de baixa case un ano, reincorporouse e novamente causou baixa. O enxeñeiro industrial tamén causou baixa e os de obra pública e industrial interino renunciaron aos postos. Isto foi o que tuve que enfrentar dende maio aproximadamente hasta setembro. Non conseguí incorporar un técnico ao Concello. Quedei sin ninguén durante todo ese tempo, sen técnico que me informara e me firmara. Toda esta situación obligou a reforzar o Departamento de Réximen Interior gracias a un convenio con outro Concello. Puide convocar e resolver distintos procesos selectivos para a creación de listas de candidatos para nomeamentos interinos, entre outros, técnico de xestión da Administración Xeral, enxeñeiro de camiños, enxeñeiro de obras públicas, enxeñeiro industrial, técnicos da Administración Xeral. E temos en tramitación os seguintes: traballador social, educador social, xa está convocada, conserxe, xefe da unidade de réximen interior xa está convocada, técnicos de xestión da Administración Xeral por agotamento da lista anterior xa está convocada. E a todo isto iremos engadindo máis procesos para poder contar con listas en todas as categorías. Sobre a policía e a seguridade, explicarles aos veciños que no ano 2023 en Cambre había 18 policías, 2 oficiais e un xefe. En decembro do mesmo ano nos quedamos con 3, debido a 12 baixas e 4 que marcharon. E saben por qué? Porque no momento que deixaron de pagarles as gratificacións ilegales, abandonaron o Concello. Que previsións ten este goberno? Conseguimos modificar a OPE do 24 e meter 2 plazas de policías, plazas que vanse cubrir por mobilidade coa intención que o proceso selectivo sexa en xullo. Todo isto xunto ca elaboración de convenios con outros concellos que xa estamos enviando para a súa aprobación e así poder reforzar os turnos, cubrir mañás, tardes e fins de semana. Un tema moi importante sobre os funcionarios desta casa é que levaban máis de 2 anos en servicio de prevención de riesgos laborales, sen recoñecementos médicos aos funcionarios, con incumprimento gravísimo da normativa de prevención. Foi este grupo de goberno o que xudicou o servizo, que puxo en marcha os recoñecementos médicos, que impediu a empresa de prevención a visita ás instalacións para o análise da situación e o estudo das condicións e seguridade dos traballadores. E, ademais, estamos tramitando un protocolo de acoso.
En definitiva, estamos cumprindo as nosas obrigacións en materia de prevención, algo que a Unión por Cambre les dou exactamente igual as condicións dos funcionarios, o seu benestar e a súa seguridade, inadmisible e máis que denunciable. Según a RPT actualizada, a existente ten 27 anos. A que fixeron tiña tal cantidad de irregularidades e tan graves que foi merecedora de ata 4 informes desfavorables, 2 de intervención, un do xefe da área de urbanismo e régimen interior e o da secretaria xeral, onde todos advirten das ilegalidades graves e palmarias, onde algúns postos ocupados por amigos de Unión por Cambre, como era o caso do xefe da policía, saían casualmente moi beneficiados. Non me vou estender máis en todas as irregularidades desta RPT, só recordarlles aos veciños que esta maniobra nos costou casi 40.000 euros. Este goberno considera fundamental contar con un instrumento autorizado e xusto que ten de afrontar as situacións precarias dos postos de traballo. Con esta nova RPT trataremos de dar solución a moitas das reivindicacións formuladas polos traballadores deste Concello e para iso, e ante a carencia de persoal, este goberno conseguiu que unha funcionaria de perfil técnico de outro Concello, experta en materia de persoal, colabore na realización deste traballo. Estamos tramitando o convenio con o dito Concello para que se incorpore tanto antes no reforzo e traballo desta nova RPT. Paso agora aos contratos. Todos saben aquí que este tema está xudicializado concretamente no xulgado de instrucción número 3 por unha denuncia interposta pola Fiscalía, dando como resultado a imputación do exalcalde Óscar Alfonso García Patiño pola contratación reiterada do Concello de Cambre, prescindindo de todo o procedemento ou formalidade legal e levando a cabo de forma verbal. Algo moi grave, contratos básicos que o xestionaban de forma verbal. Non me vou estender sobre isto, xa que será un xuez o que dictamine e resolva estas conductas delictivas. O que si vou comentar, porque considero que os veciños deben saber, é sobre o contrato do Servicio Municipal de Auga e Alcantarillado. En un informe con data de 12 de marzo de 2020, a técnico de control financiero pon de manifiesto graves irregularidades que acreditan a falta absoluta de control municipal na súa prestación e, por tanto, na súa retribución. A técnico de control, no seu informe, conclúe da existencia dun saldo a favor do Concello de máis de 900.000 euros. E pese a ser coñecedor de dito informe, o señor García Patiño, como alcalde, non promoveu ningún procedimento para reclamar á empresa Aguaservi o abono de dita cantidade, supoñendo un gravísimo perxuicio para as arcas do noso Concello. O exalcalde tampouco atendeu ao que no ano 2020 indicou o interventor municipal que foi resolver de inmediato a situación de precariedade de dito contrato. Mais que resolver dito contrato, o señor García Patiño intentou aparentar tal voluntade e o 9 de febreiro de 2021 contratou un servizo de asesoramento para a elaboración dos pregos do Servicio de Xestión de Auga e Alcantarillado. A empresa incumpliu o obxecto para que foi contratada. O prazo estipulado no contrato era de 6 meses. Tardaron 4 anos en redactar os pliegos, ademais de non cumprir o resto das prestacións contratadas. E todo isto sin aplicarles ningún tipo de penalización por parte do señor García Patiño. En definitiva, como consecuencia da falta de acción por parte do señor Patiño, a empresa Aguaservi continuou prestando os servicios sen control algún por parte do Concello. Unha empresa que debía ao Concello de Cambre no ano 2020 a cantidade de máis de 900.000 euros. E onde o señor García Patiño non só non lle reclamou dito importe, senón que permitiu que continuara prestando o servizo a pesar do informe de intervención de data 9 de xuño do 2020 no que instaba a resolver o contrato con carácter inmediato. De todo isto que acabo de expoñer, dedúcese un desprecio absoluto á legalidade vixente. Unión por Cambre pretendía impoñer a súa voluntade por riba da lei, prescindindo total e absolutamente do procedimento previsto na lei de contratos do sector público, sen o máis mínimo trámite, atentando de forma flagrante, notoria e evidente contra os principios de transparencia, libre concurrencia e igualdade de oportunidades, sendo moi conscientes da súa ilegalidade polos reiterados reparos de intervención dende 2015 e as advertencias de Secretaría dende xuño de 2022. Todo isto encaixa dentro
do tipo directivo de prevaricación administrativa. O delito de prevaricación, según o Tribunal Supremo, sanciona os abusos de poder xa que nada lesiona máis a confianza dos cidadáns nas súas institucións que ver convertidos aos seus representantes políticos nos vulneradores da legalidade da que eles son os primeiros custodios. O señor García Patiño e a señora Panlesta, que a súa actuación ao marxe da legalidade, abonando facturas a empresas sin contrato escrito, sin justificación dos importes abonados, aprobando e abonando a empresas importes superiores aos que lles correspondían legalmente, son os máximos responsables do perxuízo económico ocasionado ao noso patrimonio municipal. Quero facer referencia aquí ao que tanto repite a señora Pan sobre que os xulgados nos condenan a pagar. Claro que nos condenan a pagar e nos seguirán condenando a pagar. E saben por qué? Porque o Unión por Cambre non fixo o que tiña que facer, que eran as revisións de oficio, como así o establece a lei os contratos verbais. Nos condenan a pagar pola súa culpa. Estamos pagando o 6% do beneficio industrial porque non fixeron o que tiñan que facer, que era declarar a revisión de oficio. O beneficio industrial só pode descontarse ca revisións de oficio. Eso era o que Unión por Cambre tiña que facer e non quixeron facelo. Pola súa culpa, as empresas que acuden ao xulgado obteñen o recoñecemento íntegro da factura, incluído o 6%, xa que un xuez se centra no servicio prestado e ordena pagar, sen e non profundiza na tramitación administrativa desas facturas. Por certo, temos 16 sentenzas na mesma empresa, os Ventos, que por que teño entendido ten unha suposta vinculación familiar co goberno de Unión por Cambre. Non quero cerrar este tema sen facer referencia a unha sentencia do Tribunal Supremo dictada en casación cando di que lo correcto sería que la Administración declarara mediante la revisión de oficio la nulidad de pleno derecho para proceder posteriormente a la liquidación donde en el quantum de la indemnización por la aplicación del principio de prohibición del enriquecimiento injusto solo se incluyen los costes ocasionados por la realización de las obras que carecen de soporte jurídico, entre los cuales no se encuentran los importes correspondientes a los gastos generales y al beneficio industrial. Con esta sentenza, que crea doctrina jurisprudencial, dou por zanxado este asunto, dicíndoles que os pagos ás empresas sin contrato van a ir sen o 6% do beneficio industrial, como así o establece a lei e a doctrina. E aquelas facturas que se pagaron, incluindo ese 6%, non descarto, teñalo claro, dar traslado ao Tribunal de Contas polo meu deber inexcusable de velar polos cartos dos vecinos. A continuación, vou citar os avances deste goberno en materia contractual, do que fixo este goberno en materia contractual. Contratos xa adxudicados: suministro de electricidade, suministro material de la Brigada Municipal por 2 anos, servicio de prevención de riesgos laborais por 2 anos, seguro de responsabilidad civil por 2 anos, seguro de vehículos municipais por 6 meses, prórroga de contrato de limpieza de edificios municipais, prórroga de servicio de desbroces de camiños municipais, mantemento de camiños en Cambre, Cecebre, Brives, Sanceis, Mexigo, Cela, Sigras, Brives e Pradio do POS Plus adicional de 2022, preparación do pabellón polideportivo do Garaxal, pavimentación aceras calle Río Gándara na Barcala, campamentos urbanos do Concello para as vacacións escolares por 2 anos, Roque en Cambre, Feria da Ciencia, Opensais por 2 anos, Servicio de Socorrismo Cristina Municipal Castros do Bosco en Cecebre, cabalgata dos Reyes Magos, contrato de luces de Navidad, pavimento aceras Rúa Gándara, POS adicional 2023, cerre perimetral do campo de fútbol dos Pinares en Texolema, adxudicación do SAF por 2 anos, prorrogable outros 2, total para 4 anos, en torno, aquí estamos falando de 8 millóns. Suministro material da Brigada Municipal para 2 anos, o entroido 2026, obra Parque Infantil de Francisco Rodríguez, POS Plus adicional 2023, reforma pista deportiva da Rúa Otero Pedraio, no Temple, xuntanza do Maior 2026, obra de urbanización en torno ao apeadeiro de Cecebre, POS Plus adicional 2023. Estos xa están adjudicados. É hora en previsión, ou en desarrollo, obra de mellora funcional do Paseo dos Templarios en fase de POS Plus adicional 2023, proxecto de obra do campo de fútbol de Delentouro a Barcala, do Club 11 Caballeros, servicio de limpeza de edificios municipal, xa firmado pliego técnico por ingeniero os cambios e actualizacións
que vai pasar a informarse por intervención de Secretaría, servizo de mantenimento de zonas verdes e xardís terminado para revisar pliegos en servicios por enxeneiro, esperemos tenelo a finales de maio, servizo de mantenimento de marquesinas, pendiente de encomendar revisión e actualización ao enxeneiro, servizo de mantenimento de parques infantís, pendente de encomendar tarea e elaboración ao enxeneiro, servizo de actividades deportivas e socioculturais informándose por Secretaría de Intervención, servizo de mañanceiro dos centros escolares actualizado en cultura, no departamento correspondente, servizo de dirección de obras e redacción de proxectos, están revisando os pliegos, servizo de seguridade e salud en obras, aprobada a licitación en Xunta de Goberno, servizo de consellería dos campos de fútbol, servicio de legionelosis. Digamos que o mellor non é o que vostedes queren ou esperan, pero achacar a este goberno de falta de xestión ou de decisión ou de política creo que non é xusto. E todo isto en un ano, frente aos 10 anos de tomarlle o pelo aos vecinos e facer de Cambre un chiringuito. Eu non idealizo, como dixo María Dolores na prensa, eu realizo. Idealiza María Dolores que, estando imputada, pretende exixir explicacións a quen dou un paso ao frente está xuxetando a súa desfeita. Entonces, isto, a día de hoxe creo que vostedes valoren e saquen conclusións. Gracias. Sí, gracias, alcaldesa. Voy a intentar ser lo más breve posible. Ha hecho un historial de las cosas que está haciendo el actual gobierno. Bueno, yo lo que sí le voy a pedir, señora alcaldesa, es que realmente sea consecuente y que centre y que sea realista realmente en el puesto que está ocupando. Quiero recordarle que usted desde hace un año es la alcaldesa de Campo, que está ahí para solucionar los problemas que tienen los vecinos y vecinas de Cambre. No está sentada ahí para hacer de altavoz de la mala gestión que se hizo anteriormente en el Concello de Cambre. Todos ya lo sabemos, todos. Entonces, ya me empieza a cansar que aquí nos pongamos a hablar, al decir, pero tú más, pero yo qué he hecho. Poquito se ha hecho, alcaldesa. Muy poquito. Entonces, esta intervención que usted ha dado aquí, sobre el personal, se ha pasado la mayoría del tiempo hablando de lo mal que se ha hecho la gestión en un balcán. Incluso los puestos que se han perdido por culpa de la mala gestión que hubo en el anterior gobierno. En la policía, otro tanto de lo mismo. Empezó criticando la mala gestión del anterior gobierno. Y nos hemos quedado con 3. Yo lo único que he notado que desde nos hemos quedado con 3 policías, en un año estamos con 5. 2. De lo grave que es esta situación, que un concello de casi 5.000 habitantes estemos con 3 o con 5. Es grave, muy poquito. Habla usted de una RPT, de las irregularidades que había en la RPT que ha elaborado el anterior gobierno. Muy poquito lo que se ha dicho de lo que se está haciendo de la RPT por parte de este gobierno. De los contratos, muy extensible, todo el rato hablando de la judicialización de Unión por Cambre, del servicio de agua, irregularidades. Habló del exalcalde, se pasó todo el rato hablando de la mala gestión del proceso judicial existente. Esto es historia de contratos. De los que están, dijo, adjudicados, mire, si usted no quiere verse comprometida con la herencia que ha dejado el gobierno de Unión por Cambre, lo que usted no puede hacer es tirar todo de pecho y adjudicarse aquí contratos que han sido, la mayoría de ellos ya, gestionados en proceso por el anterior gobierno. Entonces, si usted no quiere dar la mala gestión de Unión por Cambre, tampoco presuma de lo que se ha hecho que estaba a mediación de Unión por Cambre. ¿Vale? Entonces, me quedo con muy poquito de lo importante realmente, que es de lo que usted ha hecho como alcaldesa, usted y su grupo de gobierno.
en un año. Usted aquí ha venido a solucionar el grave problema que tenía un Tigre de Campo. Muy poquito y mucho altavoz, pero nada que se hizo. Entonces, le pido, por favor, lo importante, ¿sabe lo que es? Cuando se sienta ahí, mire, nos sentimos ignorados y abandonados. Ayudas no fogar, unidad, empatía y humanidad. No somos números, somos personas. Soluciones. Eso es lo importante. Esa gente que está ahí, no viene a escuchar lo malo que viene en acá. Viene a que se le dio una solución. Y usted no lo está haciendo. Y usted no lo está haciendo. Muchas gracias. Ya hace 5 o 6 años. Gracias. ¿Alguna intervención? Sí, desde o bloque nacionalista galego realmente lamentamos a ausencia neste punto pleno dos compañeros do Intercambio, porque outra cousa non, poderás estar de acordo ou non, pero houve unhas explicacións e unha numeración, unha relación de feitos por parte desta alcaldía, como precisamente tamén hai que dicirlo, non se ten visto, Silencio, por favor. A partir de aí, nós realmente entendemos que unha de la presidencia do pleno que irá ir con todo, e nese ir con todo pois lle carga o carro, e nese cargar o carro pois colle absolutamente calquer cousa que de alguma maneira podamos poñer en valor. Pero vostede na enumeración de contratos que fixo non pode citar o SAF e dicir que o SAF ten 2 anos e 2 anos de prórroga, 4 anos esperemos que non. Esperemos que abortemos o contrato do SAF moitísimo antes de ter que chegar a esa prórroga de 2 anos, porque é un completo desastre. Non motiva, lógicamente, multitude de protestas máis que fundamentadas. E entra en relación tamén con algo que dixo o portavoz do Partido Socialista con toda a lógica. Ese contrato non o iniciou o goberno do Partido Popular, ni moito menos. Pero así, agora é responsabilidade súa cada día que pasa que ese contrato nas actuais condicións siga en vigor. En resumo, entendemos cada vez menos o sentido deste pleno, entendemos cada minuto que pasa menos a actitude de marchar do pleno e defendemos públicamente que hai lógicamente outras maneiras de pedir explicacións e iso é algo que calquera persoa que colla ron 2 minutos na palma da súa man poderá observar a hora de ter explicacións claras, concisas, meridianas sobre determinadas cuestións. O resto son dun e outro lado, pois en fin, lumes de artificio, juegos florales, en plena pre-campaña electoral, aos cales nos non nos queremos sumar. Nos si dicimos, e non nos emprendas en dicilo, que da man os técnicos, os funcionarios responsables, nos consta que dentro das posibilidades limitadas que ten o Concello de súa participación, estás intentando caminar no camino. Había unha frase de Franco que era: estábamos ao borde del precipicio e íbamos a un paso al frente. Bueno, de manera tan clara, e por lo menos cambiamos, aquí dimos, pois, oye, houve un cambio de rumbo que sería injusto non valorar. A partir de aí, hai moitos problemas contando polo propio equipo de goberno. Pero nós, como BNG, dicimos que no actual momento político estás intentando regularizar a situación de tropecientos mil contratos, servizos, obras, proxectos que o Concello de Cambre tiña en precario. Sí, por suposto que sí. Que se podía facer con maior pericia, participación, axilidade, por supostísimo que sí, pero caramba, volvemos tamén na medida do posible como conxunto da corporación e estamos intentando mirar o rumbo da nave e camiñar na dirección correcta. Con iso é o que a estas alturas de maio do ano 2016 nos queremos por riba do ruido, da escenificación, da teatralidade, do componente suspense dos plenos, quedar porque consideramos que é o pouco positivo que podemos arrombar dos vecinos de Cambre. E dentro dese pouco positivo ten que estar xa en todos nós a conciencia e a consciencia de que o contrato de servicio de axuda no hogar, de recente aprobación, de máis recente implementación posta en marcha, hai que mudarlo xa, e hai que ir a saco con esta empresa. E tamén o digo, e a mí non me emprendas en dicirlo, o BNG, que
que redactou esta mierda de pliego. Porque isto todo non cae feo. É dicir, esta empresa gaña este concurso conforme as reglas. A empresa dirá con toda lógica, non, eu gañei este concurso presentándome estas bases, cumplindo estes puntos, e eu o que oferto. E non oferto ningún litro de gasolina máis, ninguna esponxa maiores, ninguna hora de servicio máis alá do estipulado. Por tanto, o problema, ou parte do problema, está nesas bases. E moitas veces hai que dicirlo e explicarlo así, lógicamente, os políticos, que non somos enxeñeiros, como non somos técnicos culturais, como non somos arquitectos ou bibliotecarios, tampouco somos técnicos en servicios sociais, fiándonos, lógicamente, dos informes e dos procedimentos. E se aquí houve un procedimento ben intencionado, pero mal realizado, que ten ademais unha derivada, unha consecuencia brutal, nun servicio de primeira necesidade a unha xente que ten de por sí esa primeira necesidade sin atender, o que nos toca é poñernos a todos de inmediato a proceder falando coa empresa, falando cos funcionarios competentes e necesitamos un novo contrato se é necesario. Gracias, señor García. Sí, gracias. Nada, brevemente reafirmar la sensación de que este pleno es totalmente improductivo. Sí que en la relación de hechos creo que todos los aquí presentes estamos de acuerdo en que estamos deseando que todo se haga en cuanto antes. Creo que no hay nada sospechoso de aquí. Lo que pasa es que sí que es verdad que desde nuestro punto de vista y desde nuestra participación en la Junta de Gobierno vemos esa intención de regularizar la situación. Y esto no es una crítica hacia el gobierno, ni mucho menos, pero sí que es verdad que después de 7 años en la corporación, hasta que vemos las cosas no nos acabamos de creer, repito, no es una crítica hacia el gobierno, sino aquí se vendieron muchas veces muchísimos titulares durante muchos años y hay obras que ni se llegaron, como que dice, a realizar. Entonces, bueno, sí que confiamos en que poco a poco se vaya avanzando, no por alternativa a los vecinos, sino por el bien de nuestros vecinos y como dijo Dani, dijo Diego, al final tenemos aquí usuarios de servicio de ayuda al hogar, que creo que es el pliego más importante que tenemos. Creo que en parte podemos asumir a lo mejor culpa, por lo menos alternativa a los vecinos, a lo mejor por no haberlo visto a fondo y que se nos hayan escapado muchos detalles. Sí que es verdad, no somos técnicos, no es excusa y ahora a lo mejor lo que hay que hacer es lo que está mal, pues también hay que intentar solucionar lo antes posible para que estos problemas pues no se deriven en una prórroga en año y medio. Gracias. Gracias. Bueno, eu aquí o que pido, digamos, é sentido común. Cando vostedes me recriminan que eu falo de anos pasados e que, miren, señores concelleiros, un ano de goberno non se pode explicar con unha carga de 10 anos de falta de xestión e con un concello atrasado. Hai que ir a raíz do problema. Eso creo que todos o temos que ter claro. Un ano de xestión nun concello arrasado é moi difícil, sin ter en conta esos 10 anos de absoluta falta de xestión e de incompetencia que nos levou a donde nos levou. Bueno, esta intervención vou a dedicar ao SAF, dada a gran preocupación que está xerando o contrato e a empresa que se lle axudicou o contrato. Para poder entender o que está pasando, temos que centrarnos no problema, e o problema está no contrato e na súa redacción. Foi un contrato que naceu torcido e morrerá torcido. Non é ninguna novidade. Todos os que estamos aquí coñecemos a situación. Coñecemos o informe desfavorable de Secretaría emitido o 20 de decembro do 2024, como tamén coñecemos o informe de intervención emitido o 23 de decembro do 2024 sobre a fiscalización previa da aprobación do expediente co resultado de reparos suspensivos importantes basados en faltas graves como non consta informe razoado sobre o importe calculado das prestacións obxeto do contrato onde a coordinadora indica que as cifras manexadas en esta memoria son meramente indicativas. Cuidado coa expresión.
Non se justifica no expediente o motivo de por que a prestación non se divide en lotes. A determinación do precio que consta no expediente non permite comprobar a correcta estimación do seu importe. Non se justifica no expediente os criterios de solvencia técnica e económica. No prego non figuran os criterios que proporcionan aos empresarios acceso en condicións de igualdade. Na baixa temeraria só se ten en conta o referido á oferta económica, cando existen outros elementos moito máis rentables e necesarios para valorar a baixa. Suma e sigue con este contrato. En definitiva, un despropósito que levouse adiante levantando reparos con justificacións difíciles de defender. O informe está aí e cada un que saque as súas propias conclusións. Con este panorama e con os pregos carentes de seguridade administrativa e con reparos suspensivos graves, Unión por Cambre decide o 30 de xaneiro de 2025 leválo ao pleno para a aprobación do expediente de contratación. Partido Socialista, Unión por Cambre e Alternativa dos Veciños votan a favor. Cando en abril fuxen como a cobardes e nos poñemos ao frente, a única solución que nos queda é impulsar a xudicación final. Atrapados e sen poder dar marcha atrás, xa que en poucos meses terminaba a segunda prórroga e sen marxe para redactar uns pregos novos, non tiñamos opción e non había solución. Foi un contrato que tuvemos que asumir sen tempo e por responsabilidade para evitar que os nosos usuarios quedaran sen servizo. Aínda que dende o noso grupo deixamos constancia das carencias do contrato e da necesidade de retomar os pregos en canto fora posible para evitar por todos os medios chegar á prórroga. De aquellos polvos vienen estos lodos. O mal que empeza e as sabendas non se lle pon solución, o normal é que termine peor. A día de hoxe, e sendo eu a responsable da dirección deste Concello, decir que se vixiará con lupa o contrato e se tomarán as medidas que se teñan que tomar se os informes da responsable do contrato xunto cos das habilitadas nacionais así o consideran por incumprir as condicións contratuais e causar un grave perxuicio aos nosos usuarios. Conforme digo isto, e asumo a responsabilidade de tomar medidas, tamén quero recordar aquí que os grupos políticos que hoxe cuestionan e exixen expedientes e sancións inmediatas son os mesmos que con informes demoledores na man onde se pedían actuacións urxentes pola grave negligencia da empresa e os serios perxuicios que lles estaban causando os usuarios non fixeron nada, absolutamente nada. Onde estaban ustedes, señores do PSOE e Unión por Cambre, cando en cada factura que se pagaba á empresa al alma, as habilitadas nacionais lle recordaban e advertían da necesidade extrema de tomar medidas? Onde estaban ustedes? Onde estuvo a responsabilidade política cando gobernaron? Por que deixaron que os nosos dependentes sufriran un mal servicio e a atención nefasta dunha empresa que só lle interesaba gañar cartos? Por que non sancionaron? Por que non resolveron o contrato? Por que abandonaron intencionadamente as persoas vulnerables e indefensas do noso Concello? Hai unha frase que di, se tan correcto que te usen como exemplo. O único exemplo que dan vostedes é o da tallada política. Un departamento que a día de hoxe arrastra moitas deficiencias por non haber tomado medidas a tempo que conseguiran solucionar os graves problemas que padece servicios sociais. E non o digo eu, xa que o puxo de manifesto a Xunta de Galicia nun acta de inspección de servicios sociais o 2 de marzo de 2023, onde o Partido Socialista e Unión por Cambre eran socios de goberno. En esta inspección recóllense situacións máis que preocupantes e máis que alarmantes. Volvo a repetir, ano 2023. Unión por Cambre e Partido Socialista eran socios de goberno. Unha acta de inspección da Xunta reflexando incidencias graves, informes da coordinadora, informes das habilitadas nacionais denunciando a grave situación que estaban padecendo os usuarios e non fixeron nada. Que xuden os veciños, que a verdade na man, porque as mentiras xa están cheos. Pero tamén respecta, e dende que tuve noticia da situación de servicios sociais, nombrei un coordinador para cubrir a baixa da xefa do departamento. Reforceino con 4 persoas máis para axudar na tramitación e cos expedientes. Dende o 8 de maio, día que nombrei o coordinador, recuperáronse 35 expedientes de vale alimentos, 20 vales para seu uso e os outros 15 en fase de revisión para iniciar o decreto de concesión. Sobre as tarxetas de estacionamento se recuperaron 31 expedientes.
16 xa valoradas e informadas favorablemente en proceso de entrega ou entregadas. Os outros 15 expedientes en fase de valoración para concesión ou non, dependendo sempre da documentación. Reunións telefónicas co xerente do SAF o 15 de maio e o 18 de maio co coordinador da empresa. Creación de bases para traballadores sociais e vais a estudiar a posibilidade de incluir máis traballadores polo sistema do SEPE. Organización, formación e distribución de tareas do departamento aos traballadores de servicios sociais. Por suposto, seguir moi de cerca coa responsable municipal do contrato de todas as incidencias ou queixas que os usuarios poidan plantexar. E, por suposto, vixiar moi de cerca o cumprimento do contrato e tomar medidas sancionadoras se incurren en causas que ocasionen serios perjuicios con nosos usuarios. A título de exemplo, pedille un informe exhaustivo ao coordinador para valorar o cumprimento do contrato que se está iniciado ente lei e con intención de vixiar con moita seriedade e moita responsabilidade a actuación da empresa e pedíndolle explicacións en todo momento. E, chegado o momento, por suposto que tomaremos medidas, por suposto. Gracias. ¿Alguna intervención? Muchas gracias. Me encanta que usted pueda decir no han hecho nada. Yo voy a hacer lo mismo. Ustedes están al gobierno, no han hecho nada. Y usted dirá, a ver, yo he trabajado. Nosotros, cuando yo cogí esa concejalía, el SAF tenía problemas. El SAF ya tenía problemas de antes. De hecho, cogió el contrato y quiso marcharse ya a los 15 días, básicamente. Yo cuando llego ya hay los problemas. Cuando yo me marcho se están iniciando, después de mucho trabajo, para poder sancionar a la empresa. Lo que pasó después con esas sanciones, yo no lo sé, que yo no he estado. De todas maneras, el que no se ha hecho nada me parece increíble. La cantidad de reuniones, la cantidad de actuaciones que se intentó hacer para solucionar todos los problemas que había, porque el contrato no se podía romper, porque es un servicio básico, no podemos decir, señores, márchense y mientras tanto ya veremos, eso no se puede hacer, fueron innumerables. O sea, eso de que no se ha hecho nada, o sea, lo dice usted con la boca demasiado grande. O sea, para saber decirlo, ya hay que saber de verdad qué es lo que se hizo. Eso es lo primero. Lo segundo, como dijo, desde el primer momento en que hubo problemas pusimos a no sé cuántas auxiliares, no sé cuántos trabajadores, la coordinadora. No, mire, perdone. Usted sabía que había problemas desde el 8 de mayo, perdón, desde el 8 de abril, y no hizo absolutamente nada hasta que aquí se le dijo por parte de todos los grupos de la oposición todos los problemas que había. Usted se preocupó de servicios sociales cuando empezó a ser noticia de salir de prensa, que es lo que a usted más le gusta. Mientras tanto, usted no hizo ningún caso a servicios sociales. Es más, cuando usted diga que nadie quiso hablar con usted, nos consta que intentaron en muchas ocasiones, quisieron tener una reunión con usted. Y usted no se presentó, y no una, sino varias veces. Usted dice que no le llegó en ningún momento una notificación de que quería hablar con usted. Se le notificó a la concejala responsable, se le notificó al asesor de alcaldía. ¿Qué pasa? ¿No le hablan a usted? ¿No tiene usted relación con su personal? Entonces el problema todavía es más grave. Entonces, haga el favor de no decir ese nada tan grande. Porque sí, pero hicieron muchas cosas, se trabajó muchísimo. Pero por desgracia no se consiguió nada, porque la empresa no quería solucionar. Ya le digo, quedaba, cuando yo me fui, quedaba iniciado para poder sancionar a la empresa por mucho dinero además, porque no estaba cumpliendo. Repito, lo que pasó después no lo sé. Gracias. ¿Alguna intervención? Sí, simplemente pensé que non se puede dar, pero corroborar en base a colocación de ordenación cronolóxica dos feitos, que o que acaba de dizer a compañera Marinel, tamén é cinematográfico, non? Non o sei. Claro, por qué? Porque o Partido Socialista non estaba no goberno.
goberno, e iso é lógico recoñecelo. Falo do momento da contratación e licitación das novas bases, e cando hai eses informes en contra, a altura de outono, inverno do ano 24. Aí que está únicamente na Xunta de Goberno é un Imporcambre e non o Partido Socialista, e iso é objetivamente así, por tanto, non somos de grado de responsabilidade, non é alipótico, non é o mesmo que podamos pedir a uns e a outros. Nos confiamos, lógicamente, na boa fe de Imporcambre, pero non lo decimos, non nos rotamos de media, vendo a que liar na rede cultural da Diputación, que é hacerla como un canuto, pois claro, que como vai salir un contrato desta envergadura por parte de tamaños gestores públicos, porque pouco é o que lle pasa a Cambre en máis do que estudemos. Boa intervención. Bueno, quero aclarar, señora concelleira, que a expresión mala refírese a tomar medidas cando había informes que así o recomendaban e así o estaban debido. Non a súa labor, a súa implicación, a súa compromiso con os servicios sociais. Nada, concretamente, me refiro cando houber resolver o contrato, houber sancionar a empresa. Había informes suficientes que estaban pedindo que se fixera e se actuara. Do resto, nin cuestiono, ao contrario, ten todo o meu respeto e recoñecemento por a súa labor cando estuvo de concelleira ao cargo de servicios sociais. Bueno, para cerrar, vou cerrar este pleno, primeiro cunha pequena aclaración e despois cunha reflexión. Unión Porcambre insiste permanentemente na mentira, da falta de transparencia deste goberno. Bueno, pues decirles que de 24 solicitudes metidas por registro, 19 foron contestadas por escrito. As 6 restantes, creo, ao meu entender, que non se pode falar de falta de transparencia. O que sucede con esta inxente cantidade de peticións, como así respostamos a valorar o povo, Unión Porcambre provoca que parte do día os funcionarios deste Concello dedicanse a atender as peticións deste partido político en detrimento dos dereitos dos veciños e veciñas que por a escaseza de persoal non podemos dar cobertura e atender a todo. E o máis curioso da cuestión é que a señora Pan e os seus concelleiros saben perfectamente cal é a situación tan delicada na que se encontra esta administración provocado pola súa xestión. E xa como reflexión final, decirlles aos veciños que a estrategia estaba clara e máis que calculada. Que a chegada de dúas mulleres que representan a lei e o control dos intereses xerais deste Concello, deronse conta que xa non podían dedicarse ao que se estaban dedicando. E en vez de reconocer a súa falta de diligencia política, decidiron montar unha campaña delictiva de acoso inventando que eran as habilitadas as que bloqueaban o Concello. O Concello nunca estuvo bloqueado por ninguén. No momento que o alcalde ten total autoridade para afirmar e aprobar o que queira, onde está o bloqueo? O que sufriu Cambre foi un colapso pola pésima xestión de Unión Porcambre, chea de irregularidades e ilegalidades, deixando o Concello como o deserto do Sahara, arrasado, con 2 exalcaldes imputados, Óscar García Patiño e María Dolores Manesta, por delitos de prevaricación e malversación de caudais públicos. A maniobra foi clara. Cando viron que non podían parar este colapso, decidiron abandonar o barco para poñer a outro ao frente e así botarlle as culpas da situación do Concello. Espero que os veciños se den conta da coñecida táctica do chivo expiatorio, porque iso é o que pasou aquí. O abandono do goberno só obedeceu a motivos partidistas, tratar de queimar o adversario para no 2027 obter ganancia electoral. Cambre non interesa, só os postos deste estrado de cara ao mandato do 2027. Mire, aquí non estamos no Facebook, en redes sociais, aquí non valen relatos, manipulacións, medias verdades ou simplemente mentiras. Aquí todos temos que ser honestos e leales cos veciños que nos votan e son os que representamos. Temos obrigación de contarles a verdade. Señora Pan, sinto un profundo respeto polos votantes de Unión Porcambre e lle pido que lles conte a verdade, que non lles minta e que asuma a súa responsabilidade. A honestidade política é un dos valores máis preciados no desempeño da función pública.
Eu, todo o que dixen hoxe aquí é verdade, porque o sustento en documentos oficiais. En cambio, Unión por Cambre pasará a historia negra de Cambre por as famosas camisetas pola nosa dignidade, as declaracións do seu xefe onde antepón os intereses personais ás necesidades dos veciños e por esta foto ruín e mezquina dirixida como alcaldesa por María Pan con unha campaña de acoso sin precedentes ás habilidades nacionais. Esta é a realidade e a verdade de Cambre, que os veciños nos xulguen a todos e tomen a decisión máis correcta. Moitas gracias. Se levantan a sesión.